A 29ª edición da Festa da Vendimia de Leiro enxalzará o vindeiro domingo 26 de agosto o cultivo da vide que xera unha importante riqueza na comarca, cun completo programa de actividades que aglutina o tradicional desfile de carrozas e charangas, artesanía, gastronomía, deporte e música. Cita ineludible dentro do ano 1963 do calendario festivo da provincia de Ourense, maridase do viño co deporte ca música, tradición e cultura en Leiro. Cunha novidade que, según me pasan, e tamén despois dirán as persoas que me acompañan, que é a primeira edición da Mostra dos Viños de Leiro. O programa de actividades dará comezo ás 10 da mañá coa recepción de ácios o concurso, para continuar ás 11 media coa recepción das autoridades e convidados na Casa do Concello. As 12 será a lectura do pregón que nesta edición correrá a cargo de Marcos Pereiro na Praza do Cruzeiro o tradicional desfile de carrozas e charangas desde a rúa Gabino Bullagal ata o campo da feira terá lugar ás 12.30 media e a mesma hora terá lugar a segunda edición de coches clásicos. Tamén se celebrará a primeira mostra dos viños de Leiro, continuando ás dúas media co xantar popular. Esta mostra celebrase por primeira vez e pretende rememorar o feito de que a primeira acción cooperativista de Galicia naceu en Leiro e para exaltar as bodegas que hai no municipio é unha festa de exaltación tradicional de todas as labores agrícolas e de adega que se realizan pa o final conquerir o viño do Ribeiro. E este ano conseguimos, eh, hai dúas novedades, a primeira que o sábado pola tarde xa temos actividades gracias á colaboración da, diputa, da Diputación perdón, con a Ludoteca infantil ás 5 da tarde e si tamén faremos unha visita como se teñen feito todos os banres do mes de xullo e agosto ao Monasterio de San Clodio que teñen realmente moitísimo éxito gracias á Oficina de, de Turismo e entonces tamén a faremos o sábado víspera da Festa da Vendima. A entrega de premios aos gañadores dos concursos de acios e carrozas será ás 4 da tarde. Despois desta entrega, haberá actividades infantis e continuará a festa no Salgueiral. O deporte chega ás seis menos coa celebración do partido de presentación do Club de Fútbol Leiro contra o Club de Fútbol Cortegada. A xoito será a quenda para a música co concerto de Corais da Vendimia e as 9 .00. tamén haberá unha actuación musical como peche das actividades da xornada.